A Pobra pouco a pouco vai dando pasos favorables de cara á mellora da súa situación epidemiolóxica. Hoxe os casos activos a 14 días suman 41 e a 7, 19. Cifras que, a pesar de ser aínda elevadas, dan un lixeiro respiro. O Executivo pobrense agarda que os datos leven aparellado unha rebaixa das restriccións, unha decisión que, segundo o rexedor, se coñecerá mañá, tras a análise dos últimos datos por parte do Comité Clínico. Van sendo datos favorables nos últimos días, estamos en na trayectoria descendente por fin, temos 41 casos, 440 de incidencia acumulada a 14 días e 19 casos a 7 días, con incidencia de 204 neste caso, non? Ambas cumpren para que baixemos de nivel de restricción a nivel alto. Non sabemos realmente que determinación tomará o Comité Clínico que se reúne hoxe, ou bueno, para mañán, martes, porque, bueno, eu entendo que tamén hai outros factores que deben terse en conta, pero en principio, con estes datos, estamos en nivel alto. O alcalde referiuse tamén a que un cambio no nivel de restriccións non implicaría ter que baixar a garda, xa que a situación segue a ser de máximo risco. É un cambio bastante grande do alto ao máximo. O alto, pois, aí son restriccións de na hostelería, solo as terrazas abertas, etc. A mobilidade se restablece, pero como podemos pensar, se se restablece a mobilidade, tamén fagámola con sentido común e para aqueles desplazamentos que consideremos máis imprescindibles, non? Porque seguimos estando nunha situación de risco, non? De que en calquera momento poden volver a dispararse os casos, porque se siguen aparecendo é porque non están completamente controlados, non? O peche perimetral que vive a Pobra dende hai varias semanas non foi razón suficiente para que moitas persoas decidiran esta fin de semana visitar a localidade, cando está totalmente prohibido sen ter unha causa xustificada. Así, os axentes da Policía Local realizaron durante as xornadas do sábado e domingo varios controis en distintos espazos turísticos do municipio, que conlevaron un total de 91 propostas de sanción. Algunha delas a persoas chegadas dende Vigo, a Coruña ou incluso as máis chamativas de Madrid ou As Palmas. Aquí no Miradoiro Valle Inclán foi un dos lugares nos que a Policía Local realizou varios controis durante a fin de semana. Uns controis que levaron a proposta de sanción a un total de 91 persoas. Decidiuse reforzar un pouco os controis e efectivamente se detectan moitos casos. Tamén sabemos que se detectan ao revés, non sancionados, pero sí presencia de veciños da Pobra que se desplazan a concellos sen ter justificación realmente para facelo, pois a xente non é suficientemente consciente da situación, non?